Tivera que resumir con poucas verbas a relación do presidente da Xunta de Galicia con esta provincia, con Ourense, pois probablemente diría que Rueda só se acorda de Ourense cando hai eleccións, por exemplo, cando Ourense ardía este verán pasado, pois non estaba e volverán a pedir o voto pois, como se nada acontecera, non? Porque cando chega as campañas electorais vemos visitas, anuncios, compromisos, titulares, pero cando pasan as eleccións, pois o que queda é moi distinto, queda o abandono sistemático a esta. Os incumprimentos non son dispersos nin aleatorios, e afectan de feito sistemático a provincia con maior envellecemento das 4 que hai en Galicia. Maior dispersión poblacional e maior dependencia dos servizos públicos. Por eso, cando a Xunta non crea unidades específicas de silicose, por exemplo, en Valdeorras, pois o que está facendo é ou non financiando as casas niño, ou non limpia franxas, ou non construye a conexión ao polígono San Cibrao, ou non actualiza o Fondo de Cooperación Local, o que non está gestionando mal un programa xeral, sino que está ignorando de xeito específico a necesidade dunha provincia. Na cidade de Ourense, para ser claros, se sumamos todo o investimento que a Xunta de Galicia comprometeu con esta cidade, a terceira cidade de Galicia, e que nunca chegou, e que se materializaría en proxectos, en novas infraestructuras, que aínda seguen bloqueadas ou que non existen previsións, a débeda histórica da Xunta de Galicia, do Partido Popular coa cidade de Ourense nos últimos 17 anos que leva gobernando o Partido Popular dende o ano 2009 ascende xa e supera os 1.200 millóns de euros.